Englobado dentro do POS 2009, o Concello de Toques vén de rematar as obras da estrada denominada Camiño de Vilares aos Curros, así como as outras tres englobadas dentro do mesmo proxecto, como son a mellora no interior da Murusosa e interiores e mellora de accesos a Porto Salgueiros. No camiño de Vilares aos Curros actuouse sobre un total de 3.100 metros de estrada dividido en dous treitos de 500 e 2.600 metros. No primeiro treito procedeuse a súa pavimentación con 10 centímetros de grava e triple tratamento asfáltico, e no segundo a mellora da capa de rodaxe con tratamento asfáltico superficial con bacheado e tratamento de grava semiprofundo. Pola súa banda no interior da Murusosa procedeuse a mellora da capa de drenaxe e sobreancho da calzada con bacheado e tratamento asfáltico superficial. E xa por último en Porto Salgueiro, as obras centráronse no acceso á localidade con pavimentación de 10 centímetros de grava e triple tratamento asfáltico. E no interior actuouse na pavimentación con 10 centímetros de grava e posterior triple tratamento asfáltico. O presuposto destas 4 actuacións ascendeu a 91.246 euros.